este acto, esta charla dando información sobre ese plan especulativo de megacentro comercial que queren facer nos Montes de Cabral, que organiza o Ateneo de Moaña xunto con Avante Natura. Eu vou a ser quen vaya dando as palabras, presentando e moderando a palestra do debate posterior. E antes que nada, vai dar unhas palabras a alcaldesa de Moaña, Leticia Santos, sobre ese asunto, para arrancar. Ben, boa tarde a todos e a todas. Grazas por acudir a este evento. Non o convoca o Concello simplemente pon o que é o local, senón que vamos chamando do Ateneo de Moaña neste caso, porque é a organización que está sentada aquí. Queríamos agradecer enormemente desde o Concello de Moaña o traballo que se está a facer a prol da defensa do monte comunal, sobre todo tamén do que é o tecido empresarial que temos, por exemplo, na nosa comarca, que fundamentalmente o pequeno comercio e as pequenas producións. Neste caso, quería iniciar o acto, vou ser moi breve. Quería iniciarlo pedíndovos aquí todas as persoas que estades, sois persoas concienciadas. Eu creo que xa sabedes de que lado estades nesta cuestión, pero se alguén ainda non está no tema, pediríamos que fixerades unha reflexión que o pequeno comercio non só xenera postos de traballo, moitas veces de autoemprego, e outras moitas xera algún posto máis de traballo, non? É habitual nunha pequena tenda que hai dúas persoas a atender ou incluso máis moitas veces, non? Entón, na nosa comarca, na comarca do Morrazo, igual que na área metropolitana de Vigo, o pequeno comercio supón unha importante tasa de empregabilidade para as persoas, non? Pero non só por as cuestións económicas é importante que haxa esa alta empregabilidade, senón tamén por cuestións sociais. Primeiro, o pequeno comercio facilita, acerca os recursos, neste caso a través da venda, non? As persoas por todo o territorio, co cal atendemos persoas que ao mellor non teñen a disponibilidade de acercarse a un gran centro comercial a facer a súa compra, senón que teñen unha tenda ao lado da súa casa. Vertebra o territorio, polo tanto, o pequeno comercio. Ademais disto, tamén me gustaría reflexionar acerca del, non? Pois, como tamén axente social. Axente social por qué? Porque, por exemplo, no Morrazo temos a sorte de contar con FECIMO, unha federación de comerciantes, na que non está asociado todo o comercio, pero, bueno, é unha asociación de comerciantes moi forte, que organizan moitísimas cuestións e sempre desde o punto de vista social e moi sensibles ao mesmo, non? E por outra banda, a nivel social, o que falábamos, pois ter un tecido de pequeno comercio nas nosas rúas dinamiza as propias rúas, fai que a xente saia a mercar e, polo tanto, saia a habitar esas rúas. Entón, creo que con estes 4 argumentos queda máis que defendido, non? Porque o Concello, o equipo de goberno do Concello de Moaña, neste caso, vou falar en nombre do equipo de goberno, vai a rexeitar o proxecto de Porto Cabral, vai a apoiar a plataforma non a Porto Cabral. De feito, fomos quen lle propuxo a propia Federación de Comerciantes, a FECIMO, que o trouxesen como unha moción ao pleno. Por qué? Porque así nos posicionamos formalmente toda a corporación e a partir dese momento, como temos garantido que se aprobe a apoiar o equipo de goberno, pois enviar esa moción directamente ao Parlamento Galego de apoio. E, seguironnos a proposta, xa nos mandaron unha proposta de moción que estamos analizando, temos pleno dentro de 15 días e intentaremos que se leve ao pleno deste mes de decembro. Entón, por todas as cuestións. E outra cuestión xa fundamental, que entendo que van a incidir tamén, pois a mellor máis as persoas que están aquí na mesa con nós,
é a cuestión do medio natural e o que representa, a aberración que representa este proxecto para o monte comunal, neste caso de Cabral, que xa vai bastante afectado por outras circunstancias como o IFEBI ou parte, non sei se parte do aeroporto ou os toca tamén, entendo que sí. Entón, xa hai certas infraestructuras que xa, bueno, e a propia AP9, non? Vale, xa hai certas infraestructuras que deterioraron moitísimo a riqueza do monte comunal como medio natural e, polo tanto, entendemos que isto é unha afectación aínda maior sobre unha zona xa precisamente sensible. Entón, por todas estas razóns, insisto, nós vamos a rexeitar o proxecto de Porto Cabral e apoiar a plataforma. Entón, nada máis, cedo a palabra a Toño para que presente as persoas intervintes, agradecer de antemán que estivesedes dispostos a vir a Moaña e nada máis, espero que nos instruades moito.